Misterio. En Medeiros, unha localidade ourensa de perto de Verín, actúa unha sanadora coñecida como Señora Manola. Os participantes nas sesións aseguran que lles fixeron ben. Na mentres, algúns veciños estiman que non é máis que un caso de charlatanería. Miguel Fernández trata de averiguar o que está a suceder. En Medeiros, na bisbarra de Monterrey, en Ourense, a veciñanza anda revolta. A señora Manola, unha sanadora que traballa pola súa conta, ten un grupo de adeptos que creen nos seus poderes. O día 6 de agosto do ano 1999, coincidindo coa festa parroquial en Medeiros, aquí, no barrio de Portelo, chegou por primeira vez a señora Manola. Fixo a primeira sesión na casa que teño as miñas costas, e dende aquela, os veciños que a ela asistiron só falan maravillas desa señora que lles trouxo ben. Ten moito cariño, e o único que fala é solamente cousas bonitas, cousas de Jesús. Porque eu cando a busquei, porque fui a buscar, que la miña casa non veo así porque sí, fui a buscar, pois a verdad, despois de non me cobrar nada, despois de non me aceptar nada, porque incluso lle quixen dar algo, nunca me aceptou nada, despois de eso, pois trátame, e chamo María Dolores, e trátame de Loliña. É con un cariño que fala, con unha sensibilidade que eu digo, Dios mío. Vamos a suponer que che di un dolor en calquera sitio, non? Se tens un dolor, vas ao médico, o médico non che dá solución ninguna. Entón, tú, a través desta muller, vas, e as cousas que che dije ela, entón, vas lo fejendo, e desaparece. Pero ela, unha fala con os seres, entre medio, os seres. Yo de luz, que fala en ángeles, se fala en... Que isto non se pode falar. Pois, a veces pode que alguén, quero dicir, que non, case algún ser ao mío que se marchou, que necesite luz, entonces que diga, bueno, pois poño unha vela, se acaso te está fastidiando, pois poño unha vela para que non te fastidie, é o único. Ahora, decir rituales, nin outras cousas, de nada. Este grupo de veciños ten fe, mais no lugar hai outros que son descreídos e que teñen unha opinión ben distinta. Mira, que che fala o teu pai, que che fala a tua mãe, que che fala non sei quem. Quem da Cristóbal Colón sale aí? Hai 500 anos que morreu. Eu desno, eu un espírito, non sei. Nin teño ideia, nin cousa nenhuma. Ele está pasando tempo comigo, que eu, o que declaro eu xa está declarado. Medeiros é un lugar tranquilo. As sesións da señora Manola seguirán facéndose e uns creerán e outros irán ao seu, como na vida mesma.